e vamos dar comenzo a esta presentación do libro de Roberto. Eu creo que algúns de nós que estamos aquí temos a sorte de conocelo fai tempo, e dende logo decir que é un placer que poida estar hoxe por aquí con nós. En calquera caso, primeiro vai a presentar o vídeo, un pequeno vídeo que trata da presentación, e depois continuamos. Bueno, pois, moi boas tardes. Como vedes, bueno, pois demos esta primeira entrada a este documental que ven a ser un pequeno resumo do que vai a ser o libro que vamos a presentar hoxe aquí. A mí gustaríame decir que, bueno, cando nos estamos levando a cabo estas xornadas da memoria histórica, bueno, pois un pouco o que pretendemos con estas xornadas é pois recuperar toda esa historia que está silenciada, recuperar a todas esas mulleres e homes que quedaron silenciados na historia, porque esa historia, pois a moitas e a moitos non nos la contaron nos colexios, era unha historia que estaba oculta, o igual que moitas historias e o igual que moitas accións que fixeron pois estes homes e mulleres. Eu creo que hoxe aquí temos un exemplo de estas personas, como era Alejandro Viana, e ademais era o teu tío bisavó, e bueno, pois falando da memoria histórica e falando de recuperar historias, de recuperar pois todas aquelas persoas que loitaron porque hoxe teñamos as libertades que ademais neste momento están tan cuestionadas e que tanto nos costou chegar a donde estamos, pois eu creo que máis que nunca temos que falar de memoria e temos que recuperar todo o que nos conta ese pasado. Ven da man de Roberto Mera. Roberto Mera é un compañeiro. Bueno, podíamos decir que, para falarvos así un pouco del, bueno, neste momento é compañeiro concelleiro en Ponteareas, primeiro tenente alcalde, bueno, pois con unha importante traxectoria no eido político, sempre co Bloque Nacionalista Galego, unha persona, bueno, pois que sempre, sobre todo, resaltou por a súa implicación social, politólogo, e, bueno, hoxe nos ven a presentar esta obra, que é unha biografía do seu tío bisavó,
E bueno, pois que agradecemos que quixeras facela aquí en Poio, que quixeras facela con nós e sobre todo pois poder coñecer pois un pouco máis de preto pois a historia de Alejandro Viana, ese galego republicano que, bueno, pois que ademais creo que mostraba esa humildade, esa xenerosidade, esas ansias de liberdade que creo que non nos podemos esquecer, sobre todo pois na sociedade na que estamos, no? Que ás veces están tan esquecidos eses valores. E ademais, eu sei que a Roberto lle facía especial ilusión que o presentase Luciano, que o presentase Nito. Entonces, bueno, eu simplemente quería facer unha pequena e breve saúdo de motivar un pouco, bueno, pois o sentido destas xornadas e, bueno, evidentemente, pois que eu sei que che fai especial ilusión que se xa Nito, bueno, pois un pouco o que nos fale un pouco máis de Roberto, bueno, pois de toda a significación deste libro. E, bueno, nada, agradecerte que estes aquí no noso Concello. Gracias. Bueno, pois, efectivamente, agradecer que tú eras que poidas partillar e compartir con nós este momento de presentación dunha persona que, polo menos para min, era desconocida. Evidentemente, sabemos un pouco da historia do país, pero o que se ve non sabemos todo, non? E repasando así un pouco o que é o teu libro, pois a min pareceme que efectivamente o que se perdeu da xeneración coa maldita guerra do 36, non? Realmente, vendo o que significou este home, o que aportaba este home no momento do galeguismo, do nacionalismo, do tempo da República, do tempo previo á guerra, pero tamén despois vendo o que significou para moitos galegos represaliados e que tuveron que coller a maleta e marchar escapados uns, outros, se ve que aí había humanidade, efectivamente, aí vese nesta persona que había un sentimento humano para as personas, para os compañeiros, polos amigos, polo país. Nótase no seu traballo como esta persona tuvo que ser realmente algo que, repito, que a veces desconocemos o que é a nosa historia e aquí aprendemos do que era. E a ocasión que se perdeu, evidentemente, o que perdeu este país con toda esa xente que se tuvo que marchar e que tuvo que deixalo, por tanto, de maneira forzada, obligada, e o que perdeu a nosa nación, o noso país, con este xente. Non foron moitos os galegos e galegas que tuveron que marcharse de aquí, forzados, e que aínda así é todo, como foi o caso de esta persona, o caso de Alejandro, pois o país non olvidou, é dicir, a súa cabeza estuvo sempre aquí, porque se nota na súa maneira de expresar, de vivir esa situación, e como axudou a moitas persoas que necesitaban esa axuda, e como forzaron aí, neste caso en México, pero tamén outras persoas en toda América, en Buenos Aires, en Argentina, en moitos lugares de América, como forxaron ali e como desde aí nos devolveron o seu traballo, non? O cual é un traballo que, aparte de que é un traballo do seu pariente, un pariente lexano para ti, o seu pariente, por tanto está feito con ese sentimento de falar dunha persona da familia e se recolla prácticamente todos que son as vivencias desta persona, pois tamén se recolle ese, bueno, eu diría que o que significou para Galicia dentro desa traxedia que foi, o que significou que estas persoas puderan reconstruir un ideario fora da terra. Creo que aí eso foi fundamental e eu creo que, aparte de estar agradecido a Roberto por falar do seu antepasado, deste Alejandro, creo que toda esa xeneración que estuvo en América nos trasladou o que hoxe, parte do que hoxe somos. Eu creo que para min é claro, é dicir, parte do que hoxe somos a xuventude,
naceu e continuou nesas terras de América. Invito-vos a ler o libro. Roberto xa dixo Marga que é un gran amigo, un compañeiro, neste caso dedicado á política tamén, está con responsabilidades políticas no Concello de Ponteareas, unha persona implicada co país, pero o importante hoxe, que ele non lo vai a explicar, é o libro de Alejandro Viana, e invito-vos a que o leades porque realmente é unha historia digna de coñecer, a deste home, como axudou a centos, eu diría que miles de paisanos nosos a poder refacer a súa vida polo mundo. Gracias. Bueno, boas tardes a todos e a todas, non sei se escoita ben. Escoítase, sí, non? Moitas grazas ao Concello de Pollo, a Anito e a Marga pola súa presentación. Realmente, eu sempre empezo estas presentacións dicindo que para min publicar este libro foi seguramente o máis importante que fixen ata agora na miña vida, non? Máis ben non o feito de publicar o libro, que tamén é unha cuestión novedosa, que nunca antes publicara un libro, senón o traballo de investigación e rescatar do esquecemento o meu tío bisavó. Para mí foi un traballo que me creou a sensación de estar resucitando a un morto. A medida que iba avanzando en esa investigación e descubrindo todo o que era a súa vida, que prácticamente era toda descoñecida para min e será para a miña familia, pois sí tiña esa percepción de estar resucitando un morto, pero un morto no sentido máis estrito da palabra, máis duro da palabra, porque era unha persoa morta, esquecida, e sobre todo esquecido que fora a súa trayectoria, o seu papel, o seu labor, sobre todo depois do ano 36, en particular no exilio. Eu sí que dende pequeno sempre escoitera falar do tío Alejandro, que era como o meu avó, o seu sobrinho, se refería a él, cando íbamos a visitar o meu avó os domingos, pois a veces saía a colación o seu famoso tío Alejandro, que fora deputado, entón era como un motivo de orgullo na familia, tivéramos un parente deputado, e que morrera en México. Pero máis nada que a iso, non se profundizaba moito máis, simplemente esa era a cuestión, que era moi querido, tanto era así que o meu irmán pequeno se chama Alejandro, en memoria do famoso tío Alejandro. Hai moitos máis Alejandros na familia, había un recordo moi agarimoso da figura de Alejandro Viana, pero simplemente era iso. Estamos falando de finais dos anos 70 e pasaron moitos anos ata que un día, de casualidade, cando un xa ten unha certa formación política e tamén algún coñecemento histórico, pois un día formulei a ecuación e dixen, vamos a ver, deputado, México foi o destino da maior parte dos exiliados galegos, a ver se o mellor que era fora deputado republicano e se tivo que exiliar e pois se morreu en México. E decidí preguntarle ao meu avó, estamos falando xa do ano 2000, eu xa tiña prácticamente 30 anos, xa pasara tempo, e efectivamente, cando me preguntou o meu avó me confirma, me di, sí, claro, foi deputado republicano, e marchou para o exilio a México. Nunca antes o contara, e eu, como ademais sabía que o meu avó fora a guerra no bando de Franco, eu, cando era noviño, pensei que fora a guerra no bando de Franco porque fora o que el decidira. O último que me pode imaginar eu daquela, que sendo máis ou menos un rapaz, é que un mozo de 22 anos non elixía bando en Ponteareas no ano 36. Eu mesmo formei un pouco prexuizo de que, bueno, o meu avó debía ser un pouco desa corda, e se o seu tío era tan querido fora deputado, pois sería procurador das Cortes franquistas, non sabe Dios. Ata que, como digo, no ano 2000, pois formulei esa ecuación e o meu avó me confirmou esa hipótese, non? Vou poñer aquí algo para mover o rato, senón... Así. O meu avó, este home que está aquí, Ponciano Mera Viana, que é o que, de alguma maneira, ao final, é que conectou o pasado de Alejandro Viana co presente e a súa resurrección, por decir así. E esa conexión co pasado ve de aí na foto, porque a foto do lado é o meu avó precisamente no frente de Teruel, no ano 37, na Guerra Civil. Bueno, cando eu lle dixen isto ao meu avó e me confirma que efectivamente fora deputado republicano, nese momento o meu avó saca un cartafol que tiña guardado, que ata entón nunca falara dele, donde tiña unhas cantas fotografías de Alejandro Viana en México, algunhas anotacións mecanografiadas por él que foran para a Enciclopedia Gallega, que non se chegaran nin a publicar, con unhas pequenas referencias biográficas sobre Alejandro Viana, e un recorte do Faro de Vigo dos anos 90, destes de memoria da historia de Vigo, de personas da historia de Vigo,
onde se dedicaba unha páxina a Alejandro Viana, falando sobre todo o que fora a súa etapa en Vigo ata o 36, como un persoeiro moi destacado na cidade, pero tamén facendo unha pequena referenzas a que durante o exilio en Francia fixera un traballo humanitario para axudar a sair a refugiados cara a América. Pouca cousa, pero suficiente material como para partir de aí decir, aquí hai que investigar e hai que indagar a ver todo o que podamos atopar sobre a figura de Alejandro Viana. Bueno, a partir de aí empecé un traballo de investigación, primeiro entrevistando a xente que ainda vivía e que o coñeceran dentro da familia, os seus sobrinhos, el non tivo fillos, pero sí había sobrinhos que ainda como mo avó, ainda vivían daquela, que o coñeceran evidentemente hasta unha idade moi temprana, hasta os 22, 23 anos, ano 36, que xa non van volver evidentemente a velo, e intentar pois entrevistar a persoas do exilio que ainda vivían daquela, que o podían ter coñecido. Co tempo lamentei ter tardado tanto en facer esa ecuación, porque logo me di conta de que moita xente morrera na década dos 90 e me podían ter aportado moita información de primeira man e xa, evidentemente, xa non estaban entre nós e, por lo tanto, non podía rescatar xa eses testemunhos, non? Con todo, permitiu recuperar moita información sobre el, antes do 36, basicamente, porque toda esta xente pouco sabía do que pasou despois da Guerra Civil, e tamén rescatar materiais como estes, non? Fotografías como estas, que vedes aquí, que conseguín a través dunha sobrinha política del, que tiña un álbum de fotos que me regalou, ademais, precisamente porque mirou o interese que eu mostraba, e dicía, isto aquí, a mí calquer día vai ao lixo, así que che mando o álbum de fotos e te quedas con el. Mandou unha xolla de 40, 50 fotografías de Alejandro Viana dos anos 10, 20, 30, ata o 52, que el morre en México. Son, como digo, dúcias de fotografías como estas, por exemplo, que son en Mondariz Balneario, nos anos 20, un lugar que frecuentaba moito. Aí o vedes cun personaxe moi coñecido da historia de Vigo, este que está aquí ao seu lado, que é o Dr. Corval, Cesario Corval, que ten unha rúa en Vigo, coñecido como médico dos pobres na cidade, con que el tiña unha amistade moi estreita. Aí vedes tamén unha foto moi pintoresca no río Tea. Bueno, a partir de continuar a investigación, hemerotecas, empecé a darme conta de que o rastro documental que deixara fora impresionante, sobre todo antes do 36, Faro de Vigo, el pueblo gallego, aí había información inmensa de todo o que era a súa actividade política, social, empresarial, en moitísimos arquivos tamén de cuestións da Guerra Civil, do exilio, arquivos en España, en Portugal, en Francia, en México, en Salamanca, en Madrid, en Bilbao, de forzas políticas, arquivos do Estado, moitísima correspondencia, centos, miles de cartas empecé a topar de moitas das súas actividades que iremos comentando a seguir. Incluso empecé a topar información del en lugares a priori insospeitados, como por exemplo memorias de exiliados, xente tanto recoñecidos como máis anónimos, exiliados que chegaban a América e decidían contar as súas vivencias na Guerra Civil e tamén no exilio en Francia, e que moitas veces facían referentes a Alejandro Viana, entre outros motivos porque Viana os axudara a sair de Francia, e aparecen moitas referencias como este libro de Mi exilio. López Barrantes, o autor, era o presidente do Banco Exterior de España, e aquí narra, por exemplo, a pasaxe de que pasa en Burdeos cando os alemáns xa entraron en Francia e se atopa con Alejandro Viana, e como Viana o axuda para poder embarcar, donde Viana explica como está vivindo esa situación, que cree que debe facer, e incluso os sentimentos que el mesmo, que Viana, ten nesa situación dramática e tráxica que se está vivindo en xuño do ano 40, non? Bueno, todo isto, como digo, ao final foi como ir atopando pezas dun puzzle, miles de pezas dun puzzle, que era a súa vida, que iba reconstruindo pouco a pouco, e que además tiven a sorte, ao remate dese proceso, de ter a sensación de que o puzzle estaba completo, non quedaba ninguna peza por aí que faltara importante, como para decir, bueno, aquí hai algo que non sabemos que foi o que pasou exactamente, non? Bueno, afortunadamente, como digo, ese puzzle púdose prácticamente completar sen gran dificultade, e no ano 2010 aproximadamente xa tiña material de abondo como para redactar a súa vida, facer un traballo de investigación xa sobre o papel, ordenar todos eses miles e milleiros de documentos e darlle forma dunha biografía dende 1877 que nacera ata 1958, son 75 anos de vida. Nese momento redacto un traballo moi denso, tan denso é que este libro ten 260 páxinas. Se nos trasladáramos a este formato o que é a biografía que este momento teño redactada en forma de traballo de investigación, estaríamos falando de 1600 páxinas, o que dá unha idea da información que poden atopar sobre a súa vida, non?
Bueno, ese traballo pude ler o meu avó, que viviu hasta os 101 anos con moita lucidez, a 2013, e que rematar ese traballo de investigación non quere dicir que a investigación concluíra. A investigación continuou e continúa, eu creo que vai continuar toda a vida, porque siguen aparecendo cousas, non? Cousas como estas, por exemplo, cartas a Bernardino Machado. Eu, periódicamente, fago algunhas búsquedas e grazas aos avances que se teñen producido nos últimos tempos, que son moi importantes para as investigacións a nivel de arquivos, de digitalización, de documentación de moitos arquivos, o que antes era máis complicado a atopar, porque tiñas que ir físicamente a eses lugares, mirar os índices, mirar a documentación físicamente, etc. Hoxe en día, a medida que se van digitalizando, con palabras clave, podes atopar información. Eu hai uns anos, facendo búsquedas que fago periódicamente en internet, de repente atopo 30 cartas de Alejandro Viana a Bernardino Machado. Bernardino Machado fora o presidente da República Portuguesa, que se exiliou nos anos 20 a Galicia coa ditadura de Salazar, se instalou na Guarda, e este descubrimento me permitiu saber que Alejandro Viana era o anfitrión de Bernardino Machado en Galicia, que incluso lle compraba os zapatos ás súas fillas e que incluso lle pagaba a pensión a exiliados portugueses que estaban refugiados en Vigo. A mí nunca se me tería ocurrido ir a Fundación Mario Soares a Portugal, ao arquivo Bernardino Machado, a buscar información sobre Alejandro Viana, porque non tiña nin o máis mínimo indicio, nin a máis mínima pista de que tivera tido algún tipo de relación con este home. E grazas a que digitalizaron, colgaron os documentos en internet, poñendo Alejandro Viana, cartas a Alejandro Viana, me apareceu todo isto, non? E me siguen aparecendo cousas, teses doutorais publicadas en Argentina, onde aparece correspondencia del coas sociedades galegas de Argentina, etcétera, etcétera, non? E isto, como digo, sigue aparecendo moitísima documentación que vai aflorando por estas vías. Bueno, ese traballo de investigación, claro, era moi denso, ten 1600 notas a pé de páxina, sinalando de onde sae todo o que se afirma, cales son as fontes documentais que explican esa información, e era obviamente necesario, visto ademais que era unha vida interesante e de moitísimo valor, non? Incluso propios de alguén que debía ser un referente, non? Para a sociedade, lógicamente había que dalo a coñecer, había que intentar buscar a maneira de popularizar o seu nome e dalo a coñecer, e a maneira máis lóxica é convertir ese traballo de investigación nun libro. Claro, pasar ese traballo de investigación a un libro supoñía varios retos, non? O primeiro, resumilo. Claro, o que non quería era publicar un libro sobre Alejandro Viana, un libro de 1500 ou de 800 ou de 400 páxinas, da igual, que ao final é un libro que che van comprar 4 amigos por compromiso, para poñeres nunha estantería ocupando moito sitio e nada máis, e que ao final non servira para que se coñecera a figura, non? Eu vou de resumir, espero non dar exemplo, non se me dá moi ben, non? Pero bueno, logreino porque quedou reducido a isto, que é unhas dimensións asequibles para calquer lector, se lee con rapidez, cando menos desde o punto de vista do que é a extensión cuantitativa do traballo, non? Ao principio a verdade é que non era complicado, incluso porque non sabías que recortar. Para un que escribiu, para quen escribiu o traballo, todo importante, se ainda por riba un parente e estás orgullosísimo do que fixo, pois cada cosa que recortas, di, bueno, estou privando a xente de saber isto e aquilo outro. E incluso, dende a perspectiva de investigador, que non sou investigador profesional, pero funo con este traballo, estás privando tamén a outros investigadores ou mellor de información que pode ser moi interesante para outros traballos de investigación. Eu sí que agradecía topar tochos de traballos, de libros publicados que tiñan cousas de Alejandro Viana que seguramente se resumiran non aparecerían, non? Bueno, para evitar ese sufrimento atopamos unha solución que explicaré agora de seguida. O segundo reto era intentar facer o libro ameno, porque evidentemente toda a investigación e unha biografía, calquer ensayo, de por sí normalmente, bueno, algo denso, pero eu sabía que tiña un material moi valioso, porque en realidade a vida de Alejandro Viana, sobre todo 36 en adiante, era unha vida épica, non? Era unha historia casi de película, unhas aventuras, algo que realmente tiña de por sí mesmo xa un potencial en canto a poder conseguir que o libro fora entretido. Pero bueno, había que darlle outro estilo, porque o estilo que tiña unha outra investigación é un estilo moi académico,
un tipo de expresións, de construccións, pois que non son as propias dun libro que quera ser entretido, non, para a xente. Bueno, pois dan moitas voltas, porque claro, eu de dotes literarias cero patatero, eu me dedico a escribir demandas xudiciais polo meu traballo e notas de prensa pola política, pero así, digamos, estilo literario, nada. E ademais que o libro tiña que seguir sendo un libro de investigación riguroso, non? Bueno, pois darei moitas voltas, pensando como podía escribirlo, un día decateime de que era moito máis sinxelo do que eu pensaba. O que tiña que facer en realidad era poñer a falar os personaxes. Tiña moitísimo material onde os personaxes xa falaban por si mesmos, centos e centos de cartas, esas memorias dos exiliados, documentación de prensa, cuestións reproducidas en prensa en boca del. Bueno, o que hai que facer é poñeros a falar a eles, eu simplemente ordenar os materiais, resumilos para que non sexan extensos e ir conducindo todo o que é a trama, intervindo o mínimo posible e que falen eles. E efectivamente, ao final o libro, levar esa construción, esa estrutura, permite que por momentos pareza incluso que unha novela, primeiro pola temática e segundo porque hai moitos aparentes diálogos, non son diálogos pero parece que son, porque son correspondencias cruzadas donde, como digo, van falando os personaxes e ademais con unha cuestión engadida moi importante, e é que naquela época a xente escribía dunha forma moi diferente a como escribimos nós hoxe en día, non? Daquela escribían pois casi con un estilo literario, non? Coidando moito as expresións, utilizando un vocabulario moi coidado. Entón, claro, de feito me di conta por iso, lendo unha carta dicindo, bueno, como explico eu aquí no libro o que aquí dicía Viana? Pero se ele o di perfectamente, ademais o di casi literariamente, non? Entón, esa foi a técnica que empreguei e parece ser, polo que me di xente que é de fiar, non amigos, sino xente que non me coñece de nada, que din que o libro é ameno, entretido, e que se lee con moita rapidez. Non me tomei ninguna licencia artística, ainda que a veces poda parecelo. Hai unha pasaxe, por exemplo, onde se di que Alejandro Viana sale de Figueres para cruzar os Pirineos, para escapar nos últimos días da guerra, e que era un día moi soleado. Bueno, eu poño que era un día moi soleado porque hai unha testemunha, que ademais está en internet colgada a súa testemunha e coa que puiden falar, que estaba con Alejandro Viana nesa situación, e ela é a que conta que ese día era moi soleado. Se o conta unha persoa que estaba ali, eso é rigurosamente certo e está perfectamente documentado. É certo que está todo o que se di aquí está documentado, pero as únicas citas a pé de páxina son aquelas que se refiren a os textos que aparecen literais. Logo hai cousas que eu afirmo como narrador que para non facer moi denso o libro non figura baixo de onde sae cousas que eu afirmo, pero bueno, para que tampouco haxa ninguna dúbida do rigor, temos tamén a solución dada que explicaría agora xa de inmediato. E por último, o terceiro reto era atopar unha editorial, resumilo, facelo ameno e atopar quen o publicara. Bueno, tiven a sorte de atopar a editorial Belagua Edicións, que unha vez que coñeceu o traballo e o proxecto, entusiasmouse absolutamente coa idea e que eu creo, non sei que non son un entendido ni moito máis, pero a verdade eu quedei moi satisfeito, fixeron un traballo moi bonito, moi coidado, a maquetación, todo o que é a apariencia, digamos, máis física do libro, ademais do asesoramento e as orientacións que me deron para o que é o resultado final deste traballo, non? Dicía que ao final solucionamos o sufrimento de recortar e tamén o risco de que alguén poda decir, bueno, e estas afirmacións de onde as saca, non? Este home, facendo unha páxina web. Creamos unha páxina web moi humilde, pero moi práctica para o objetivo que se persigue, que é poñer a disposición de toda a xente toda a información. Aquí están colgadas todas as fotografías que eu logrei atopar sobre Alejandro Viana, o que tamén pode permitir que haxa xente que me diga quenes son os que saen con él, porque hai personaxes que non fun capaz aínda de averiguar quenes son. E depois aquí hai moitas outras informacións, se van a ir colgando progresivamente escaneados moitos documentos, e en breve estará tamén disponible o traballo de investigación completo que estamos ahora, digamos, coordinando coa estrutura do libro para que sexa coherente tamén co libro, pero aí vai estar outra investigación disponible para calquera investigador ou para calquera que quera saber de onde saen certas afirmacións que se fan o mellor neste traballo, non? Bueno, eu dicía antes que o libro está resumido, entre outros motivos, porque empeza a contar a historia de Alejandro Viana, a vida de Alejandro Viana, a partir do ano 36. Pero no ano 36 Alejandro Viana tiña 59 anos, xa tiña casi 60 anos, non era un rapaz, xa tiña moita vida percorrida, non? E unha vida intensa e completa, non? Por iso, nestas presentacións, me paro un poquinho máis a explicar quen era Alejandro Viana no ano 36. No libro, nas dúas primeiras páxinas,
a xeito de contextualización se fai unhas pequenas referencias de quen era Alejandro Viana, quen fora durante todos eses anos, basicamente na cidade de Vigo. Pero é importante para o lector, para a persoa que vai a ler o libro, é interesante saber quen era con algo máis de profundidade. Viana, como dixen antes, naceu en 1877 en Ponteareas e xa moi novo, con 14 anos, se marchou pa Vigo, ou mandaron pa Vigo, entre outros motivos, como decía o meu avó, porque escoitaba a súa nai, dicir, a aboa do meu avó, porque o rapaz valía, non? Miraban que tiña aptitudes, non tiña estudos, pero o mandaron pa Vigo para a traballar e a casa e aos negocios de uns persoeiros de Ponteareas moi coñecidos, de Rancia Bolengo, os Arbones, os Garra Castellanzuelo, como algúns vos sonarán, porque foron tamén políticos importantes do agrarismo e do republicanismo, e se foi para a traballar con 14 anos, pero se empezou tamén a formar, deso sabemos grazas aos ecos de sociedade, de xornais como Foro de Vigo, que daquela contaban esas cousas, non? Que estudaba no círculo mercantil, que sacaba moi boas notas en formación mercantil, contable, etc. Bueno, efectivamente, ao pouco tempo, con 22 anos, el se converte en xerente desta empresa, Jimeno y compañía, e en poucos anos se vai convertir en un dos 4 socios. E esta empresa é a que vai marcar xa en boa medida a súa vida, sobre todo desde o punto de vista económico, non? E o que vai ser a súa fortuna, porque ao final, xa vos faría esa idea mirando as fotos anteriores, Alejandro Viana, que naceu nunha familia moi humilde, ao final acabou sendo unha persoa, digamos, nunha posición moi acomodada económicamente, non? Bueno, esta empresa era unha empresa moi curiosa, sabes aí, importadora e exportadora de ovos. Esta empresa tiña case un monopolio na práctica da recollida de ovos no sur da provincia de Pontevedra, no sur de Galicia, máis ben, incluso en Ourense, e en todo o norte de Portugal ata Matosiños, con delegacións, almacéns, etc., en moitísimas vilas e cidades, e tiña instalacións centrais en Guixar, en Vigo, con cámaras frigoríficas que eran unha innovación para aquela época, e se dedicaban basicamente a recoller a producións de ovos de todo o mundo, en as feiras, nos mercados, con delegados que tiñan por todas partes, e a exportalos a Inglaterra, a Marrocos, a outros lugares do Estado español, etc. Bueno, para que vos facedes unha idea da relevancia que tiña esta actividade, en teses doutorais sobre as exportacións no Porto de Vigo na primeira década do século XX, os ovos aparecen por riba das conservas. É dicir, había máis volume de exportación de ovos que de conservas, pero conserveiras había 17 ou 18 na ría de Vigo, e empresas dedicadas aos ovos só había esta, uns anos depois había outra máis, e logo había unha en Vila García, aquí preto, del Pidio Villaverde, que vai ser logo un amigo tamén e alcalde desa cidade tamén como Alejandro Viana, de Izquierda Republicana. Bueno, iso é o que explica en boa medida esta iniciativa empresarial, que non vai ser a única, que no ano 36, según os informes da Garda Civil, e trasladando as pesetas a euros actuais con certos cálculos rigurosos, Viana tiña en aquel momento un patrimonio que a día de hoxe sería de entre 3 e 4 millóns de euros, que nos dá unha idea, por tanto, da fortuna que foi capaz de conseguir a través destas actividades. Bueno, el, nos anos seguintes, casa con Josefina Dotras Fábregas, esta muller que está aquí con él, que era de Marín, bueno, de Marín, pero de familia catalán, de xente de Cataluña que viña para aquí nos tempos de Salgadura, que aí xa se dedicaban á conserva. Alejandro Viana se convirte tamén en conserveiro, en directivo da Asociación de Conserveiros da Ría de Vigo, se convirte no representante tamén na primeira e segunda década do século XX, en representante dos exportadores do Porto de Vigo. Hai muitísima información na prensa local desa época, de todo o que era a súa actividade empresarial neste ámbito. Bueno, el continúa en iniciativas empresariais pesqueiras, é un dos promotores do estadio de Balaídos na década dos 20, acaba sendo presidente, era accionista, acaba sendo presidente de Tranvías Eléctricos de Vigo nos anos 30, que era unha das principais empresas da cidade nesa altura. Bueno, hai, como digo, multitude de iniciativas empresariais del, moitas tamén en Portugal, con un país co que el tiña unha relación moi estreita tamén por razóns de traballo. É vocal da Caixa de Aforros de Vigo, é accionista do Banco de Vigo. Bueno, en definitiva está metido no mundo empresarial
codo con codo en moitísimas actividades e iniciativas con personaxes solamente coñecidos como os Fadrique, os Curbera, xente da conserva, xente da industria daquela época, da burguesía industrial daquel tempo, non? Bueno, no ámbito social, en paralelo, lóxicamente a xente que estaba neste nivel económico e nesa época, ele representa esa burguesía industrial a máis desprendida, altruista, comprometida coa súa sociedade, co seu país. Ele asume moitas responsabilidades no ámbito social, vai acabar sendo presidente do Círculo Mercantil de Vigo, que era a institución social máis importante da cidade, é un dos fundadores do Ateneo de Vigo. Para que vos fades unha idea da relevancia que tiña el e do seu altruismo tamén, aquí hai unha noticia do pueblo gallego no ano 24, donde ele organiza un partido de fútbol entre o Celta de Vigo e o Porto, en Portugal, para recaudar fondos para un sanatorio portugués. O seu altruismo vaise mirar reflectido en iniciativas como crear fundacións de apoio á infancia, aproveitando os cartos que se recadaban na cidade para facer homenaxes a él e a Cesario Corval, por exemplo. O seu altruismo queda de manifesto cando, na década da primeira década do século XX, el, que non tivera fillos, como comentei antes, acolle, como os seus fillos, a 6 sobriños pequenos, de menos de 10 anos, que quedan abandonados cando a súa nai, a irmán de Alejandro Viana, morre e o pai os abandona e aparecen en Pontareas descalzo, que se acordaban o avó que era curmán deles, e Alejandro Viana e a muller deciden acollelos en Vigo como se fueran os seus fillos, e les dan educación, os cuidados, e viven con eles hasta que xa se independizan e se emancipan, non? Ben, no plano político, Alejandro Viana empeza moi pronto a súa actividade no republicanismo vigués. No ano 17 participa nunha folga que hai a nivel de todo o Estado cuestionando a monarquía, donde ele é encarcerado xunto a moitísimas persoas, tanto xente, digamos, de organizacións obreiras, organizacións políticas de esquerda, como tamén da burguesía industrial, desta burguesía republicana. É sorprendente e curioso, non? Porque encarcelan, pois, a médicos, a abogados, a industriais, el un deles, no Castelo do Castro, en Vigo, donde está 2 meses encarcelado, ata que despois é unha amnistía e os liberan a todos eles. El, nos anos 20, se convirte en teniente alcalde do goberno municipal de Gregorio Espino, seguramente a todos sonará, unha avenida moi importante na cidade de Vigo, acaba sendo, é o motor dese goberno, calquera que lea a prensa desa época, ele realmente o que está impulsando a acción do goberno, é o que sanea o Concello, é o que dá resposta á oposición. Gregorio Espino máis unha figura institucional, por dicirlo así. E no ano 25, finais do 25, que esta fotografía, Gregorio Espino dimite e Alejandro Viana queda de alcalde de Vigo. Queda alcalde de Vigo durante un período de tempo curto de un mes e pico, ata que decide tamén presentar a súa dimisión, a pesar de que lle pedían que continuara él como alcalde da cidade. Aquí tedes algunha imaxe máis de actos institucionais del, ali na Alameda en Vigo, con Gregorio Espino, aquí con Calvo Sotelo, que naquele momento era ministro. Bueno, para que vos fades unha idea da relevancia social que tiña Alejandro Viana nesa época, isto é un recorte dun libro do ano 32, que se chama Tratado de Viguismo, onde se fai unha semblanza sobre Alejandro Viana, sobre a súa forma de ser, o seu carácter, bueno, moi elogiosa, non? Por parte de Bernardo Bernárdez, que nos dá, pois iso, a idea de que era un personaxe moi coñecido na cidade. Nos anos 30, xa no plano político, el, como republicano, aparece participando en Salvaterra, por exemplo, en un acto con Otero Pedrallo, con Enrique Peinador, de Defensa da República, pouco antes de que se proclamara a República, con sociedades agrarias, e unha vez que se proclama a República, Alejandro Viana se converte en presidente de Izquierda Republicana na provincia de Pontevedra, o partido de Manuel Azaño, que vai ser logo presidente da República. Aquí tedes unha entrevista del, por exemplo, no Pueblo Gallego, no ano 33, cando se presenta na candidatura da Fronte Popular, perdón, de Izquierda Republicana, non sae elixido deputado, vai nesas listas con Castelao, con moitos outros coñecidos galeguistas, socialistas, republicanos, etc. E aquí tedes outra imaxe tamén del nesta época, no ano 34, en Mallorca. O que está no medio é Amado Garra, moi coñecido en Pontareas, porque era tamén de Pontareas como Alejandro Viana, o líder agrarista por antonomasia en toda a zona sur do noso país, co que el tiña unha relación tamén persoal de amizade moi estreita.
Alejandro Viana tamén, igual que Izquierda Republicana, tiña unha relación de fraternidade co Partido Galeguista, por decirlo así, e xa na época, ademais, da campaña do Estatuto hai unha interacción importante. Alejandro Viana ten moita relación cos galeguistas, aparece participando nos banquetes das Cabañas en Vigo, con Castelao, con Valentín Paz Andrade, el tamén intervindo neses actos en representación de Izquierda Republicana. Bueno, como vades vendo, e desvendo con algúns datos máis, tiña unhas relacións políticas con personaxes sobradamente coñecidos de todos e todas nós, non? Pero como dicía antes Nito, Alejandro Viana a xente non coñecía nin o nome de escoitalo, non? Bueno, aquí tedes cartas a Alexandre Bóveda no ano 34, cartas de Alexandre Bóveda a Alejandro Viana sobre cuestións da campaña electoral do ano 33, e chegamos ao ano 36, e son as eleccións do mes de febreiro, donde Alejandro Viana volve a ser candidato na candidatura da Fronte Popular, con Castelao e con outros moitos coñecidos, e aí vedes a orla dos deputados que foron escollidos na candidatura da Fronte Popular en todo o Estado, e no recadro están os deputados galegos, aí ampliado, podedes ver, abaixo, Alejandro Viana, arriba inconfundible no círculo, está Castelao, a esquerda de Castelao está Osorio Tafal, íntimo amigo de Alejandro Viana, o alcalde de Pontevedra. Alejandro Viana é o padriño da filla de Osorio Tafal, que aínda vive actualmente, era o padriño, e sigue sendo, bueno, xa non é porque faleceu, pero foi o padriño escollido por Osorio Tafal, con que, como digo, o unía unha intensa amizade. A esquerda de Viana está Suárez Picallo, con quen Viana vai ter unha relación tamén moi estreita durante toda a Guerra Civil. Bueno, el empeza a exercer a súa actividade como deputado, e en xuño do ano 36 se celebra o referendo do Estatuto de Autonomía de Galicia. O 28 de xuño, el ven uns días antes a Vigo, a súa cidade de adopción, a súa casa, para votar por o Estatuto de Autonomía. Estatuto que despois entrega nos prolegómenos na víspera do golpe de Estado, imaxes como vedes aquí, Alejandro Viana aí á esquerda, a la atrás está Castelao, aquí están os presidentes de deputacións provinciais, alcaldes de cidades, outros deputados galegos, no momento da entrega, na véspera, justamente o día 17 de xullo do ano 1936. Bueno, aquí é realmente onde empeza o libro. Todo o que acabo de contar agora, prácticamente non se di nada no libro. Aquí é onde empeza realmente a historia que se conta neste libro, e é un momento de facer unha reflexión importante, non? Vendo a vida que tiña Alejandro Viana, quen era Alejandro Viana no 36, cando el se elixiu deputado, el mesmo di que para el eso é como un símbolo sagrado, era da xente que naquel tempo tiña aquela mentalidade de que decidían meterse en política xa a uns niveis como este, de ser deputados, como xa o colofón a todo un percorrido vital no ámbito social, político e empresarial, xa con un recoñecemento público impresionante, e donde, de alguma maneira, era unha forma tamén de devolverlle á sociedade o que eles consideraban que a sociedade lles dera a eles, sobre todo cando viñan de extraccións sociais moi humildes como a del, non? E, como digo, cando el chega entón a Vigo, o día seguinte, 29, cando volve a Madrid para, entre outras cosas, entregar o Estatuto, o último que se podía imaginar é que nunca máis iba a volver á súa casa, que nunca máis iba a volver a ver a súa cidade e o seu pobo natal de Pontareas, que nunca máis iba a volver a ver a meirande parte dos seus parentes, dos seus familiares, dos seus sobrinhos, que iba a tardar 11 anos en volver a ver a súa muller físicamente, 11 anos, que nunca máis iba a volver a ver a moitos dos seus amigos que nas días seguintes, nas semanas seguintes, desde empresariado, xente da política, da súa vida social, iban a ser asasinados, fusilados. Moitos dos que están aquí, que esa noite colleron o tren de regreso a Galicia, atoparon aquí a súa morte. El, con outros, decidiron quedar ali para continuar a súa actividade uns días máis, e probablemente iso significou que salvaran a súa vida, non? Ben, a partir de aí empeza a guerra, e empezan tamén as tragedias, os dramas. Entre os que morren van a estar dous dos sobrinhos que acolleran na súa casa cando quedaran abandonados. Un deles detido, torturado e asasinado en Pontareas, que tiña 30 algo anos e 5 fillos, e outro, Manuel Estevez Viana, que era médico en Tomiño, médico municipal en Tomiño, que estaba casado en León, que morre tamén despois de alistarse no exército republicano, e como teniente médico morre no mes de setembro do ano 36 en combate en Toledo, deixando orfos a estes dous nenos que xa eran orfos de nai.
Viana é nomeado titor, ainda que estaba na zona ocupada, pero formalmente para ter dereito a un subsidio e poder enviarlles ese subsidio para o seu mantemento que eles estaban cos seus avós. Bueno, durante a guerra, Viana vai estar sempre a carón do goberno republicano, vai participar en todas as sesións de Cortes que se celebran durante a guerra, en Madrid, despois en Valencia, despois en Barcelona, en Cataluña, participa en moitos movimentos galegos, Solidariedade Antifeixista Galega, en todo o que tiña que ver coa comunidade galega durante a guerra, que se mantiñan todos moi cohesionados e unidos, entre eles tamén Castelao, con que el ten tamén muitísima confianza e amizade, o propio Castelao din correspondencia, non? A quen chama bello amigo a Alejandro Viana. E aquí vedes unha imaxe das sesións das Cortes en Valencia, por exemplo, no ano 38, na Casa do Concello, e chegamos xa os últimos días da Guerra Civil, as últimas Cortes que se celebran xa nunha situación dramática nos sotos do Castelo de Figueres, donde a medianoite únicamente hai 60 deputados dos casi 500 que formaban parte das Cortes da República. Entre eses 60 deputados está Alejandro Viana e 3 galegos máis, o Alexticallo e 2 máis, son os únicos que quedan aínda en territorio do Estado, pero nos días seguintes, como sabedes, todo se desmorona, cae ao frente de Cataluña e se produce xa todo o éxodo de centos de miles de refugiados, medio millón de refugiados, incluídos tamén os dirixentes políticos como o propio Alejandro Viana. Escenas como estas que nos permiten tamén facer outras reflexións de actualidade, non? Isto non é nada diferente do que estamos vendo hoxe en día ou do que estamos vendo dende hai moitos anos. A única diferencia é que isto en branco e negro e as que vemos hoxe en día pois son en cor, non? Incluso estas son en moitos aspectos bastante máis duras que as de hoxe en día, porque daquela o acollemento e a actividade humanitaria pois era bastante diferente, por desgracia, a que temos hoxe en día, non? Bueno, Alejandro Viana cruza e o libro si ten tamén unha virtualidade máis alá de contar a vida de Alejandro Viana e que permite a moita xente a chegar ao que foi o exilio. Hai moita xente que ten certa información e coñecemento do que foi a Guerra Civil e da política galega e do Estado, etc., pero teñe bastante descoñecemento do que significou o exilio, non? O exilio en Francia, en concreto, non? Moita xente pensa que, bueno, os que se cruzaron, bueno, se salvaron, non? E o problema e o perigo estaba aquí, no conflito bélico, non? En absoluto. Hubo moitos que atoparon a morte precisamente unha vez que cruzan os Pirineos, co recibimento que teñen e como son acollidos, non? Centos de miles deles son internados en praias. As mulleres, os vellos e os nenos son dispersados por todo o territorio francés, mentras que 200 e pico mil homes son metidos en praias sin ningún tipo de infraestructura de unha clase, nada máis que con alambradas e vigilancia militarizada. Aquí miraba desde este caso, Praia de Argelès-sur-Mer, 90.000 persoas nunha praia, sin nada. Algúns con tendas de campaña improvisadas, facendo buracos para protexerse do frío e inclemencias de tempo nun inverno como o ano 39, que foi a mes especialmente frío no Mediterráneo francés. Moitos van morrer nestes campos de concentración, de enfermidades, de inanición, etc. Aquí tedes outras imaxes deses campos de refugiados, que é algo absolutamente descoñecido para a maior parte da poboación, que hoxe en día mira con moita sensibilidade o que está pasando en Ucraína, pero que non teñen a mesma conciencia de que iso, e moito peor, o viviron os seus avós, os seus bisavós e os seus parentes, non? Mais ou menos cercanos. Bueno, cando se produce entón esta situación tan dramática, que fai o goberno republicano e que fai Alejandro Viana? Isto é outra virtualidade tamén que ten o libro, dar a coñecer algo moi descoñecido e facer tamén xustiza histórica co que foi o labor do goberno da República no exilio. Ese goberno republicano, eses dirixentes republicanos que podían ter cruzado e cada un buscarse a vida, sálvese quen poida, un goberno derrotado, que pasa a un país que xa recoñeceu, o que vai recoñecer nos días seguintes, en febreiro, finais de febreiro, vai recoñecer xa a legitimidade do goberno de Franco e, por tanto, vai deixar sin representación diplomática a República no territorio francés. Ese goberno decide asumir a obriga moral de atender a ese medio millón de refugiados dentro das súas posibilidades, para o cal xa tiveron a previsión de sacar moitos recursos económicos, o famoso oro de Moscú tan denostado, que se vai empregar precisamente en poder atender a toda esta xente diante da falta de atención que reciben por parte do Estado francés. E ese goberno republicano decide crear unha organización
de enorme complexidade, no libro queda máis que reflectido, a pesar de que está resumido, que é o Servicio de Evacuación de Republicanos Españois. Isto é unha ficha modelo do censo, que é o primeiro que empezan a facer, o censo de todos os refugiados, para saber quenes son, onde están, e unha serie de datos persoais de cada quen. Bueno, esta organización, que como digo moi complexa, se va a encargar de dar alimentación, de dar roupas, de dar atención sanitaria, de alugar castelos, albergues para meter os mutilados de guerra, de pagarlle a familias francesas para que acollan as súas casas a refugiados, de dar subsidios a refugiados, de facilitar a súa integración laboral en empresas en Francia e tamén de organizar embarques colectivos para intentar sacar aos refugiados que sexa posible rumbo a América para que ali xa podan refacer a súa vida de forma definitiva. Este é o intenso, inmenso traballo que pon en marcha un goberno que non é recoñecido en Francia, que ten que actuar con clandestinidade, porque hai acordos entre Francia e Franco polos que Francia se compromete a devolver todos os recursos que a República teña sacado ao exterior, que lles obriga a actuar con testaferros, con mecanismos de enxeñería financiera, con trust, etc., para poder manexar eses recursos con esa finalidade e tamén coa axuda de organizacións humanitarias como os cuáqueros e outras organizacións que se montan en Francia, sociais, civís, para axudar aos refugiados nesta situación. E Alejandro Viana, que xa ten 61 anos ou 62 anos, nesa altura, que podía marcharse para México, el afortunadamente tiña boa parte da súa fortuna a salvo, que era, digamos, o efectivo metálico, evidentemente o patrimonio físico non, o tiña a salvo, el podía marcharse para México, onde tiña varios sobriños xa tamén exiliados, e refacer a súa vida, ninguén lle iba a reprochar absolutamente nada por facer iso, como fixeron tantos outros. El decide quedarse aí e asume a responsabilidade de dirixir a sección de emigración do Servicio de Evacuación de Republicanos Españois, é dicir, o que se vai encargar dos embarques. Probablemente, entre outras cosas, porque Alejandro Viana, efectivamente, fora empresario, fora exportador, fora conserveiro, sabía moito de contratar embarques, de mover capitais entre países diferentes, e o poñen ao frente desa sección. E el vai ser o encargado de organizar os fletes máis coñecidos do exilio republicano. O barco Mexic, o barco o Ipanema, onde marchou Florencio Delgado Gurriarán, entre tantos e tantos outros exiliados, intelectuais, artistas, etc., etc., o barco Sinaya, ou o Winnipeg. O Winnipeg, que parte en agosto do 39 do porto de Burdeos, un porto onde está Alejandro Viana organizando este embarque para 2000 e pico refugiados, xunto con Pablo Neruda, o poeta chileno que está en Francia como cónsul especial do goberno chileno para organizar este embarque. Alejandro Viana e Pablo Neruda traballando codo con codo no porto de Burdeos para sacar eses 2000 e pico refugiados. Bueno, todo este traballo que fai o SERE, o Servicio de Evacuación, en Francia, tampouco teria sido posible se non fora pola tutela e o amparo que presta o goberno mexicano. O goberno que foi o único que apoiou a República na guerra e que o vai facer despois tamén nestes momentos tan complicados e duros. De aí que, como vedes, nos barcos pois se fixera eses recoñecementos a México e ao seu presidente, que sería merecedor dun busto en cada cidade do Estado español, que ve Cárdenas, Lázaro Cárdenas, a que vedes con nenos que xa foran acollidos durante a propia guerra civil, non? E que moitos logo quedaron alá. Bueno, despois deses primeiros meses de embarques, empeza a Guerra Mundial, no mes de setembro, e empezan xa os problemas coas autoridades francesas, que xa empezan a ver con recelo a actividade deste servicio de evacuación, as súas supostas conexións coa Unión Soviética, que nese momento está aliada con Hitler no pacto que firmaran Stalin e Hitler, que provocou ese inicio da Guerra Mundial, e nese momento Alejandro Viana se converte xa no director xeral do servicio de evacuación. Aquí tedes unha ficha das miles de fichas que hai de refugiados, por exemplo, no arquivo Xavier Arana do PNV, onde el xa firma como director xeral do servicio de evacuación. E o tempo que asume esta responsabilidade se atopa xa con intervencións policiais nas sedes, se clausuran as sedes do SERE, se incautan documentación, material, empeza unha investigación xudicial, teñen que ir a declarar Viana, Negrín, o presidente do goberno no exilio, outros dirixentes republicanos, nunha causa xudicial onde se está investigando a orixe e a procedencia dos recursos económicos que se están xestionando, todo cunha presión continua permanente da diplomacia franquista, dos servizos secretos franquistas que campan as súas anchas por Francia, facendo seguimentos dos embarques, etc., etc.,
Bueno, toda esta situación, como digo, non vai impedir que Viana siga facendo chegar os subsidios, siga actuando a título particular, etcétera, etcétera, para que se siga mantendo esa atención a todos os refugiados. Este é un exemplo das centos de cartas que hai del os delegados que tiñan por diferentes cidades onde había campos de concentración, porque aínda seguían meses despois vivindo dúcias de miles de persoas nesas praias, aínda que foran en barracóns, pero aí nas praias. Este é un exemplo, unha carta, onde Viana lle comunica que lle manda 24.000 francos para a compra de 22 prótesis para 22 enfermos, para construir 22 prótesis para 22 enfermos. Este era o día a día do traballo que facía este servicio e estes personaxes como Alejandro Viana, que en vez de marcharse e resolver a súa vida, se quedaron aí complicándose a súa existencia por axudar aos demais, porque consideraban que era esa obriga moral que había que dar resposta. En esas intervencións policiais e xudiciais, Viana incluso ten que sair en rolda de prensa ante os medios de comunicación franceses, dicindo solamente que non pensaba, moi diplomáticamente, defendendo a actuación do goberno francés, dicindo que todo é un malentendido, que vai resplandecer a verdade, que non vai haber ningún problema en continuar coa actividade. Bueno, nos meses seguintes consiguen fletar novos barcos rumbo á República Dominicana. Depois de todo ese traballo, Viana ten no seu Aberter evacuado entre barcos de expedicións colectivas e barcos de liña regular, pagando pasaxes, uns 17.000 refugiados, especialmente a México, pero tamén a República Dominicana, a Chile, non só os que embarcaba a través do SERE, porque Alejandro Viana nestes primeiros meses dos anos 40, finais tamén do 39, se converte en París no representante de sociedades galegas de Bos Aires, das sociedades hispanas confederadas de Nova York, que recurren a él para enviarlle cartos e indicarlle que persoas ten que localizar para pagarlle esas pasaxes e enviálos a eses países onde teñen familiares ou amigos dispostos a acollelos e recibilos e integralos nesas sociedades. Como digo, pois había salen sobre 17.000 persoas con este esforzo e con este traballo. Chegamos xa a xuño do ano 40, os alemáns xa entraron en Francia, achéganse a París. Nos días previos a que os alemáns entren en París, Viana está ainda organizando un último embarque, un último barco para que salga de Burdeos. Teñen que escapar con todos os parisinos que tamén escapan dos nazis a Burdeos, e ali en Burdeos, neses días que, como decía antes, López Barrantes explica o que acontece, consiguen fletar o Cuba, un barco con 500 refugiados, onde se marchan xa os últimos traballadores que quedaban aínda do servicio de evacuación. E ademais tamén neses días, Negrín, o ministro de Facenda Méndez Aspe, Casares Quiroga, o republicano coruñesco que Viana tamén tiña moita relación, chegan tamén a Burdeos, protegidos polo embaixador de México, e finalmente consiguen embarcar escondidos nun barco carboeiro grego nas bodegas con identidade falsa 15 dirixentes republicanos que consiguen escapar no medio dos bombardeos que xa soportaba a cidade de Burdeos rumbo a Inglaterra. E, sin embargo, Alejandro Viana non se marcha. E eu, ao principio, non tiña esa peza do puzzle e dicía, pero como é posible que non marchara nin no barco este dos refugiados, nin tampouco nos dirixentes políticos da República? Bueno, afortunadamente para min, un tempo despois se publicou un libro con toda a correspondencia do embaixador de México en Francia nesas datas, donde aparece unha carta que Alejandro Viana lle enviou ao embaixador de México e donde el conta que foi o que pasou. E o que di é que cando os alemáns xa ocupan ademais Burdeos, decidiu quedarse porque consideraba que a súa obriga moral era continuar axudando os refugiados republicanos que todavía permanecían en Francia. É dicir, aplica esa máxima de o capitán é o último en abandonar o barco, aínda sabendo que probablemente pouco podía xa facer e que iba a poñer en risco a súa propia seguridade. Efectivamente, bueno, aquí tedes unha postal que manda el dende Burdeos a súa irmán, a Pontareas, que ten o cuño da censura militar, donde simplemente dicía, confirmo a miña postal, continuo sin novedad, bicos e pouco máis, pero era unha postal que, por outra cara, poñía unha praza de Burdeos. O final o que estaba indicando era donde estaba, non? Porque eran estas típicas postais con fotos do lugar, non? E estaba dando información aos servizos franquistas. Nos días seguintes, a ocupación alemana, como sabedes, empezan os secuestros. Secuestran a compáis, secuestran a diferentes dirixentes republicanos, secuestran a Fernández Vega, o doutor Fernández Vega de Pontareas, amigo de Alejandro Viana, que fora gobernador civil de Málaga, que é entregado a Franco e fusilado. E Alejandro Viana tamén conta na súa correspondencia ao embaixador de México
como foi vítima dun intento de secuestro pola Gestapo e a Falange. Que intenta secuestrar a él e a varios máis, reciben unha confidencia, abandonan o piso que teñen alugado e se esconden en diferentes hotéis da cidade, e ao final unha persoa que vivía con él sí que resulta detida cando volve a vivenda por parte da Gestapo. Teñen que cruzar, escapar, cruzando Francia de oeste al este, como poden, a pé, en autostop, ata que chegan a esta pequena vila, la Loubesc, a poucos kilómetros de Suiza, na zona chamada Libre, do goberno colaboracionista de Vichy, de Pétain, cos nazis, e aí se quedan escondidos a espera de ver se é posible, a través desa correspondencia con o embaixador mexicano, conseguir acceder a un barco para poder sair de Francia. Bueno, despois de varios meses, no mes de novembro, se trasladan a Sanary-sur-Mer, preto de Marsella, porque hai posibilidades de coller un barco a Bos Aires. Ese intento de embarque queda frustrado pola intervención dos franquistas e da Gestapo, teñen que seguir esperando na incerteza absoluta e finalmente, por fin, en xaneiro do 41, consiguen embarcar neste buque o Alsina, donde van centos de xudeos, checos, húngaros que escapan do nazismo e lle fan sitio a 200 republicanos, entre eles a Alejandro Viana, que consigue sortear e eludir os controis da Gestapo e da Falange que hai a pé de barco, non? Bueno, era unha viaxe que os tiña que levar en 20 días a Bos Aires, e ao final se acaba convertindo, como se dunha maldición se tratara, nunha nova odisea que os vai a levar por África vivindo novas penalidades. Fan escala aos poucos días en Dakar, na capital de Senegal, e de repente se miran imposibilitados de cruzar o Atlántico, non teñen o permiso da Armada Inglesa, é un barco de bandeira francesa, non poden cruzar o Atlántico sen el risco de ser bombardeados ou fundidos, e non sería o primeiro caso dun barco de pasaxeiros que podía sufrir ese percance. Co cal, se quedan vivindo no barco durante 5 meses, en condicións complicadísimas e penosísimas, e donde el volve a ter a oportunidade de exercer a súa actividade humanitaria, porque recibe 100.000 francos do goberno republicano de Londres, que reparte entre todos os pasaxeiros republicanos para que podan subsistir durante eses meses nesas situacións, como digo, absolutamente tráxicas. Finalmente, os devolven a Marrocos con protectorado francés, con risco de que podan ser devoltos a España entregados a Franco, e el en Marrocos nos primeiros días son internados nos campos de concentración tamén en condicións durísimas, consiguen sair ao final pola intervención do cónsul de Argentina en Casablanca, e finalmente el fai moitas xestións cos mexicanos en Marsella, con organizacións xudeas en Lisboa, cartas como estas que dan fe desas innumerables xestións que, xunto con xestións de outro organismo humanitario republicano de México, permiten que finalmente, en outubro do ano 41, colla este barco, o Cuanza, que o leva por fin a México, onde o 18 de novembro do 41, prácticamente 11 meses despois de ter saído en barco de Marsella, consiguen por fin entrar en México. Aquí tedes a ficha del como asilado político, que entra en México, e uns anos despois chega a súa muller no ano 47, e logo aí xa refai a súa vida, dando mostras das súas capacidades de emprendedor, compra unha farmacia a uns emigrantes de Pontareas, que convirte nun próspero negocio en México DF, sigue participando en toda a que é a vida social, participa na creación do Ateneo Español de México, participa nas sesións de cortes no exilio que se celebran no ano 45, donde se reencontra con bellos amigos como Castelao, como Pardo Galloso, outro deputado de Izquierda Republicana que tedes aquí pola provincia da Coruña, e xa finalmente no ano 52 vedes aí unha das últimas imaxes da súa vida xa postrado nunha cadeira de rodas pouco antes de morrer o 30 de abril do ano 52. Fixo 70 anos hai agora un mes. Bueno, como vedes, é sorprendente, non, que un personaxe, unha persoa con esta vida fora absolutamente descoñecido, non? Todo o 36 en adiante na familia era tamén prácticamente descoñecido. Morreu en México, a muller non tiña que ver con todo isto, co cal non quedou un legado importante. O meu avó si sabía do intento de secuestro, porque yo contara a viuda, unha vez que volveu, pero ese legado se perdeu por razóns tamén moi casuais, non? O seu partido desapareceu, Izquierda Republicana, non tiña descendencia directa, morreu moi pouco despois xa de exiliarse, no 52, ainda pasaron moitos anos ata que chegamos á democracia, pero con todo, isto non é máis que unha mostra da anomalía democrática do Estado español cando pasa da ditadura á democracia, e que este traballo de recuperación de vidas e historias como esta, que hai moitas máis
e canta saberá que non se chegarán nunca a rescatar, pois non quedase no esquecemento. Ese traballo que se tiña que ter feito non se fixo, e ainda a día de hoxe vedes como cada vez que se fala disto se fai non sin polémica, o sea, ainda hai quen sigue cuestionando se isto non se debe facer, que hai que abrir feridas, e outros, de forma timorata, non son capaces de facer o que había que facer, o que se intentou no bipartito, e creo que quedou tamén totalmente coutado co cambio de goberno, que era aquel proxecto dos nomes e as voces, para rescatar todo este tipo de figuras, non? Alejandro Viana non ten ningún tipo de recoñecemento en ningún lugar, nin en Vigo, nin en Pontareas, agora tenemos que resolverlo, lóxicamente, ainda que haxa conflito de intereses, pero é unha evidencia, e ademais é moi curiosa, porque no libro se fala de Alejandro Viana como o Schindler galego, en pouco comercial, as comparacións, bueno, daría moito que falar, non? Porque non é realmente cuestións comparables, en favor de Viana, por suposto, pero se buscades en internet o Schindler portugués, Aristides de Sousa, un cónsul en Burdeos que axudou a salir a moitos xudeos neses mesmos días que Viana estaba en Burdeos, ou Gilberto Bosques, o cónsul de México en Marsella, o Schindler mexicano con quen Viana tivo moito trato e moita correspondencia en todas esas vicisitudes. Vedes que teñen un recoñecemento nos seus países que viviron isto de forma tangencial por completo, e que foron persoas que actuaron baixo a cobertura diplomática. Por tanto, sí, poñían en risco a súa carreira profesional, como no caso do portugués, pero non corrían o risco que corrían os republicanos, que ademais se xogaban incluso logo a súa vida, como foi a caso de Viana, que podía ter perdido perfectamente se chega a ser secuestrado, detido e entregado a Franco, non? Bueno, eso, como digo, pon en evidencia que é triste que este tipo de vidas se recuperen por casualidades. No meu caso é unha casualidade que mo avó vivira moitos anos, que mantivera no recordo, que a casualidade de que a min se me ocurrira facer esa actuación xa con casi 30 anos e decidira preguntarlles, non chego a preguntar, pois nada disto se tería sabido, e despois o voluntarismo de facer o traballo, neste caso evidentemente con gran satisfacción, pero traballo de dedicarlle miles de horas a búsqueda de toda esa información e de toda esa documentación. Bueno, eu xa vos dixo ao principio que o de resumirse me daba mal, non? Así que avisei, non fixen spoiler ainda que pareza, hai moitas cousas que non contei que están no libro, ainda que contei todo, e por tanto concluo xa, aberto a que se queredes preguntar algo, vos darei gustosamente resposta a calquer cuestión, e simplemente agradecéndovos a vosa presencia aquí, porque de alguma maneira, coa vosa presencia, me estáis tamén axudando a reforzar esa sensación de estar resucitando o meu tío bisavó Alejandro Viana. Moitas grazas. Se queredes preguntar ou comentar algo ou opinar algo. Unha puntualización, primeiro darse os parabéns, porque eu sei que detrás desas 260 páxinas eses outros miles e esas cantidades de horas que un lle ten que dedicar a investigación e a ver non se dedica, bueno, sei que non dedica a eso. Simplemente unha cuestión, en algún momento Alejandro Viana, porque claro, Esquerda Republicana e a xente non o estaba relacionado con a masonería, seguramente, non? Sí, pois eu dicía que non contei todo. Non, está ben que fagas a pregunta. Está moi ben que fagas a pregunta. Porque hai unha cuestión, claro. O tema da masonería, o grupo de Neves e todo isto, me extrañaría que él non estivese. Pois mira, está ben que fagas a pregunta, porque mellor incluso tío mesmo que pasar unha pista. Alejandro Viana sufriu dous procesos judiciais. Un foi o de responsabilidades políticas, no Tribunal de Responsabilidades Políticas aquí, onde foi condenado. É certo que non foi condenado nin a morte nin a prisión, foi a desterro. O que pasa é que logo mirou a acrecentada a súa responsabilidade cando xestionou os recursos da República fora, non? De rematar a Guerra Civil. Aí xa había outra responsabilidade que non fora a que se xulgara en Galicia, non? E tamén se lle abriu outra causa do Tribunal de Represión da Masonería e o Comunismo. Entón, ele tamén estivo encausado, acusado de masón. E nos informes da Guerra Civil se dicía que se presumía que era masón, pero que non tiñan probas concretas de que aquel loxia e Grao pertencía tal e cual. E eu fixen búsqueda por outras fontes sobre a masonería, e é certo que eu tampouco fui capaz de atopar nada que o confirmase. Eu, falando como avó disto,
Según o meu avó, isto tamén hai que collelo con cautela, cando algo lle comentara en correspondencia de que estaba encausado no tema da masonería e o comunismo, que el lle contestou, supostamente sería en correspondencia non censurada, vía Portugal, que a veces tamén o facían, lle contestou dicindo ni lo uno ni lo otro. Pero ainda isto é unha referencia verbal de meu avó sobre algo e tal, o máis probable que sí. El era íntimo amigo, Bernardino Machado era un masón recoñecidísimo, el era íntimo amigo de Portela Valladares, me esquecín de dicir, dentro do seu elenco, el foi un dos fundadores, dos 12 fundadores del Pueblo Gallego, da editorial que publicaba el Pueblo Gallego no ano 23, con Portela Valladares, era íntimo amigo de Portela Valladares, quen lle vai axudar no envío deses cartos cando estaban no barco en Dakar, que era tamén masón, que todo o seu entorno era masón. O meu avó di que a viúda, e os seus sobrinhos políticos tamén o din, que a viúda queimou a biblioteca que tiña en canto empezou a Guerra Civil, en canto se produciu o golpe de Estado. Probablemente fora. Eu non atopei ninguna proba que o demostre. Pero bueno, aí quedou. Eso sí que é unha peza do puzzle que non apareceu. O máis vale que fora. Bueno, pois se non queredes comentar nada máis, quen queira que lle asine o libro, estou aquí encantado para facelos, vale? Sin compromiso, por suposto. Gracias.